a nosa terraza. Asiga, decidímonos a actuar. Asiga, apostamos pola capacidade do pobo galego, pola capacidade da clase traballadora de movilizarnos para conseguir a derogación das reformas laborais, a derogación da reforma das pensións e a derogación de todas estas políticas sociais. Hoxe, 15 de abril, e camiño do 1 de maio, Asiga, convocamos esta xornada para seguir acumulando esa forza que nos leve incluso na convocatoria dunha folga xeral. E cando falamos de convocar unha folga xeral, facémolo porque non podemos permitir. Folga! Folga! Folga xeral! Folga! Folga xeral! Está moito en xogo. As reformas do 11, as reformas do 13, o deterioro constante do sistema público de pensións levou a que aínda a pior das consecuencias que estamos a viver pensionistas e xubilados e xubiladas sexa maior, tendo en conta que cada ano que pase esas reformas do 11 e do 13 teñen artigos, teñen capítulos que fan que pioren as nosas pensións. Pero cando falamos tamén de folga xeral, é porque hai que asumir que a folga é o dereito fundamental da clase traballadora, o instrumento no que demostramos a nosa capacidade de resistencia, pero tamén a nosa capacidade de loita frente ao poder económico e frente ao poder político, frente a unha patronal que se sinte envalentonada con este goberno e con estas leis. Desmantelan a negociación colectiva, individualizan as relacións laborais. Pero que tamén, cando falamos de folga xeral, falámolo como resposta ao recorte de liberdades democráticas e de dereitos fundamentais. Esa lei mordaza, ese código penal tan terrible, que a loita da clase traballadora, que a loita do pobo galego, como sempre foi, a vía real a que permite que podamos conseguir políticas alternativas. É a loita do pobo, é a loita da clase traballadora a que fai avanzar os dereitos, a que fai posible o que hoxe queremos reivindicar e que levamos meses reivindicando. Algo tan básico como que podamos vivir e traballar dignamente na nosa terra. Que na Galiza podamos ter salarios, emprego e pensións dignas. Compañeros,